Boas noites. Eh, que tal me escoitades? Creo que dobre, non? Dame un momento. Ou escoitaba o dobre. Sí, son eu que me estou escoitando a mí mesma. Bueno, vedes que temos unha, escoitase ben, temos unha disposición un pouco diferente, de feito estou co micrófono cutre, este é o micrófono bo, porque non atopo a webcam, dende outro día que fixen o luns de tea na casa de René e que non tiña comigo a webcam, non sei que fixen dela no traslado dos petates, non a atopo. Entonces eu hoxe despreocupeime porque eu supoñía que a tiña comigo, pero xa vedes que non, non? Entón, moléstame ter que utilizar o micrófono cutre porque para algo comprei o bon. Ai, Dios mío! Bueno, boas noites, Fer, que estás por aquí, boas noites aos que vaiades chegando. Decidín hoxe nunha arroutada facer unha Santa Semana, que para os que sexades novos na canle, a Santa Semana consiste nun directo diario todos os días de domingo a domingo durante a Semana Santa. Tranquilos, que non imos facer nada religioso ou polo menos extremadamente católico. Boas noites, René. Sí, no, tranquilo que non che estaba botando a ti a culpa aínda. Estou botando a culpa á miña cabeza. Non sei onde está a webcam. Noutra orde de cousas, como isto foi unha arroutada, eu non sei exactamente de que imos a falar, así que os que estiñades no chat podedes facer preguntas, consultas, pasar noticias, pasar cousas curiosas, todo iso. Isto que vedes aquí é un cable dunha lámpada, porque claro, é que eu non contaba ter que poñer a cámara aí tan lonxe. Entón, este fío é a lámpara de sobremesa, que dixen eu, podemos facer o directo como as escuras, no? Pero creo que como moi siniestro. Molar, mola, este setup así escuro tamén, está a molar o ángulo, igual teño que poñer a webcam máis veces aí. Bueno, tamén, claro, porque nunha relación o home sempre ten que levar as culpas, non vos parece? Pareceme unha cousa perfecta. Bueno, o caso, que eu non sabía moi ben de que falar. Entonces dixen, pois a mellor fonte de inspiración son os libros que teño. Entonces despois enredei no fallado decateime que teño mogollón de libros que debería de ler. Pero, por exemplo, atopei un libro de, esperade, de Marguerite Duras, digámoslo ben, Marguerite Duras, que foi premio Nobel, pode ser, o ano pasado, Marguerite Duras. Eu non sabía que o tiña, porque claro, é un libro herdado de miña nai, non? Concretamente o libro era O amante da China do Norte. E despois decateime que entre os libros herdados de miña nai, que era unha señora que tiña cousas de Pío Baroja, Camilo José Cela, sabes, iba aos literatos clásicos, pois tamén teño libros de Daniel Steele, que é novela romance e tamén un pouco picante, non? Nunca me lín un libro de Daniel Steele e creo que debería facelo. O sea, é como ler un libro de Corín Tellado. Hai unha vez na vida habería que lelo. Concretamente, as mulleres deberíamos ler esas cousas na adolescencia, non? Así que, bueno, os 35 podemos contar como que somos novos 15 e facemos como que o estou a ler na adolescencia se vos parece ben. Se algún día o leo. Por que? Noutra orde de cousas, aí a comezos de marzo o meu ritmo vital cambiou, xa non podo ler tanto como lía, xa antes, xa estando desocupada, xa se me facía a vida bola para poñerme a ler como eu quería,
E, ademais diso, estou nun clube de lectura. Entonces, claro, hai prioridade. A prioridade son os libros do clube de lectura para chegar lida ao momento do clube de lectura. Entonces, os clubes de lectura son unha moi boa cousa, poden ser moi riquiños, pero eu arrepíntome. Non me arrepinto, o sea, non me arrepinto, pero arrepíntome porque eu son unha señora a que moi poucas veces lle gustan os libros que collen a man. Dicir, eu para ter un libro que diga buah, é a puta hostia, e recomendalo, e analizalo, e desgranalo, pois teño que pasar por 500 que me aburren e que deixo a medias. Entonces, claro, isto de estar nun clube de lectura implica que tens que facer o esforzo de non deixar o libro a medias, chegar ao final e despois se non che gustou, expoñer porque non che gustou. Pero hasta que a maioría da xente gustalle os libros, entón eu sempre son a señora amargada, a que non lle gusta nada, sempre anda criticando. Eu non quería ser ese tipo de persoa, pero é que o universo obrigame, sabes? O universo obrigame. Logo tamén me decatei de que teño un libro, mira, por culpa vosa que me puxen a rebeirar nos libros herdados, un libro de Isabel Allende que se chama Paula, que é o libro que ela escribiu sobre a súa filla Paula, ¿no? Que morreu dun cancro moi nova, non sei exactamente a que idade, pero bueno. E é un libro que tiña aí na lista de libros pendentes que me gustaría ler algún día. Bueno, pois aforrástedesme 20 euros. Moitas gracias por existir como público nesta canle e por aturarme, porque gracias a vos vou aforrar 20 euros e non vou a mercar Paula. Que... E claro, isto de andar metida en lecturas e metida entre libros, deume tamén para pensar. Que empeza a odiar moitísimo os libros sobre señoras. O sea, señoras sufridas. Entón xa o falei con máis xente, estou pouco hasta as narices do libro de señoras sufridas. Señora que emigra e acaba abandonada polo seu marido, pero a señora é moi empoderada e saca todo adiante, me aburre. Señora que ten Alzheimer, tuvo un matrimonio de merda, porque abúrreme. Quero dicir, podemos ser as mulleres nas novelas, cando nos queren empoderar e cando queren engrandecer a historia de vida das mulleres, podemos deixar de ser algo máis que señoras sufridas. Entón sempre aparece alguén, porque sempre aparece alguén, cada vez que hai unha novela sobre unha muller sufrida, sempre aparece alguén que sabe cal é os tics, o sea, ti, para analizar unha novela desa temática, tens que cubrir 3 tics. Ao escribir a crítica, ou facer a crítica, ou a falar do libro, tens que cumplir con mencionar 3 palabras, que son patriarcado, machismo e empoderamento. E con iso está a crítica feita e vas a ser aplaudida. Dá igual se ten sentido que dis ou se non. O caso é pasar por esas 3 palabras, porque a xente é o que rexistra, o que hai polo medio tanto dá, e entón despois todos aplauden. Claro, eu... é unha experiencia moi agradable, porque os compañeiros do clube son moi agradables, a persoa que dirixe o clube é moi agradable, pero para min está sendo unha experiencia interesante, non? Porque un diría, pois a ti que che gusta ler, tenche que gustar estar no clube de lectura. Pois igual non, ou igual sí, depende. É que socializar, sabes, isto é como ser practicante de cultos New Age e ter que ir en sociedade de xentes New Age, non? Non, ao mellor queres ser un New Ager a túa bola no teu xardín, nas túas facer as túas cousas, porque non soportas ao resto do mundo. Que despois como compaxinas isto con a iluminación mística da humanidade na era de Acuario, non o sei. Tampouco sou practicante desa, non sei por que puxen ese exemplo, podía poñer calquera outro exemplo, pero pareceume moi acaído coas temáticas desta canle. Entón, vos tranquilos, que eu vou ir procurando buscar un tema para cada día. Hoxe é así un pouco vaiche boa e confío moito nas persoas do meu chat.
que algo irán propoñer e tamén confío moito pois nesta maneira de rajar sobre a vida. Poñerme en eu non sei poñerme en modo filósofo, gustaríame. O sea, é unha das personalidades que me gustaría adquirir se chego a vella, ser un pouco filósofa. Pareceme que é difícil poder chamarse iso a un mesmo. Dígoo porque vivimos tamén na era dos coaches, dos gurús e dos intelectuais que teñen un razonamento para todo, que pasaron igual só leron a Séneca, peor, igual só leron a algún autor que fai un refrito de filósofos estoicos para virche aquí a falar de estoicismo como se fora un Marco Aurelio, sabes? Entonces, en plan de, a ver, señor, cambie de libro cabeceira, varía un pouco os libros cabeceira, que eu xa sei que eu moitas veces cito sempre os mesmos libros, porque eu hoxe andando entre os libros decateime de que hai libros que eu lín que non pasaron por min, non? E ao final eu teño ao mellor 2 ou 3 libros que son as miñas referencias e todos os outros que hai polo medio, aínda que sexan de autores que, digamos, que teñan certa relevancia, non deixaron pegada en min, non? Eu tamén o entendo, pero eu creo que hai xente que máis ben colle un libro dun autor, despois sabe que como queda como a Dios citando, e citao continuamente. Como discernir quen é quen? Non o sei, non é fácil facelo. Con isto xa levo 17 minutos falando, en serio, contándovos as miñas mierdas sobre libros. Por iso eu agora xa é tarde, porque eu agora mesmo estou moi contenta coa actividade que estou a desempeñar, pero nun futuro eu creo que as editoriais deberían terme en conta como lectora beta ou como lectora Z. Eu sería esa autora na sombra encargada de poñer a caer dun burro calquer manuscrito que me enviaran, non fai falta que me manden co nome do autor, non quero coñecer o nome do autor ou autora, vos mandades meus manuscritos, eu leos, fagos unha crítica, prométovos que poño todos os libros a caer dun burro e logo xa vos decidides. E se vos vai mal, que non sexa porque eu non avisara. Claro, estou aquí, pois como non me quixeron contratar as editoriais. E, de feito, sigo moi enfadada con unha revista dunha asociación que ten bastante sona polas redes sociais, que lles mandei un artigo, non me contestaronme que me iban publicar, disto hai 3 anos, volvinlles preguntar se me iban publicar, dixeron que sí, disto hai ano e medio, seguen sen publicarme, volvinlles preguntar e xa non me contestaron, entón pareceme mal, ahora anda o meu artigo, era un artigo moi chulo sobre cemitarios, obviamente, que me dixeron, ai, que sí, que bonito, que non sei que, que non sei cuánto, non me publicaron, pero están a publicar a xente que ni sequera escribe os relatos en galego directamente, senón que os escribe primeiro en castelán e despois necesitan traducilo e notase moitísimo que ademais os tradutores teñen certas carencias. Con lo cual, isto non é cuestión de calidad, isto é cuestión de amiguismos. Entonces, xa que é Domingo de Ramos, xa que é o primeiro programa desta santa semana, xa que levo moito tempo sen facer un directo, é ben tamén facer un pouco repaso de como foi este ano entre a outra santa semana e esta santa semana. Sei que a outra santa semana foi caótica, houve momentos no que eu, de verdade, sei que non sabía que iba a facer. Houve unha vez que intentei xogar o xadrez, saliu moi mal o experimento. Saliu moi mal. Dixen, nunca máis. Esta santa semana estou aberta a propostas. Non instalei aínda a fibra, algo que me gustaría facer este ano. Entonces, cando a instale, pois ao mellor ata podemos xogar a outras cousas, pero de momento hai que ir con calma. Entón,
Dios, é que este ano foi un ano marcado para min moitísimo por aquela frase bendita de contido de pacotilla, do que acabamos facendo prácticamente un meme. Teño que mencionalo porque porque sí, porque vamos contar como que este é un ciclo novo, o sea, este é como despois desta santa semana iniciamos ciclo novo, aínda que sigamos facendo as mesmas cousas, pero como que quede todo este ano atrás, no? E renovemos un pouco as ganas, as enerxías, as cousas da canle. Igual ata o ángulo de visión, porque xa vedes como teño que estar emitindo agora mesmo. Entonces, creo que foi un ano de replantearme ben o contido, creo que nunca o fixera, creo que nunca tomara moi, a ver, quer dicir, nunca tomara moi en serio ou a rajatabla o de crear contido, empezar a facer os xoves ás bravas e despois os simbolicores deume un ritmo e unha constancia, collinlle moitísimo gusto. Non aprendín aínda a desestresar, sempre quero abarcar moitísimo en cada directo, en cada tema que quixera facer. Realmente os mellores directos son aqueles nos que non estaba todo tan preparado, no que se nota que todo é moito máis fluido. Creo que iso é algo que debería aprender agora no seguinte ciclo. Por suposto, volver a coller o ritmo de facer directos, porque ten que pasar por aí pois, un momento de readaptación a novos horarios, iso é normal. E, por suposto, pois agora retomar todos os fíos de cousas que tiña aí por aí a investigar. De feito, teño por aquí, creo, unha lista de vídeos que me gustaría facer que nunca fago, levo arrastrando temáticas, puf, non o sabedes ben, non sei por onde está agora. No, bueno, sí, espera. Pois non. Pois estaba, pero xa non está. Bueno, pois da igual. Igual desfíxenme da lista. Pode ser, igual dixen, mira, non, está nesta apartado. Mira, o vídeo de journaling que vos lo tiña prometido. E as outros, bueno, non levo tantos arrastrados, Non levo tantos arrastrados. Simbolicores, por exemplo, xa fixen os tres que tiña aí, que eran o de Pantone, o Dante Vermello e o Yves Klein. Teño máis en mente, pero non os teño preparados. E o famoso vídeo sobre journaling que eu quería currar, un pouquiño, a ver como me sae. Entonces, vos que pensades? Podedes propoñer temas. Vedes tamén que volvo a estar bastante activa en Instagram porque teño fotos aí un pouco acumuladas, saliu o sol e con iso saquei eu a cámara, Rena comigo tamén. Estou moi contenta porque estou moi contenta de poder meterlle un pouco de vida ao Instagram. Entonces, xa rajei dos libros, xa dixen que este ano fora o ano do contido de pacotilla, que dixen eu, mira, de pacotilla sí, pero non, e imos demostrar que non. Entón, niso estamos. Que máis? Falando de libros, teño un libro que vos amosei por Instagram tamén, que é que se mencionaba nunha serie da que nunca falei e vos podo falar agora, que é The Good Place. The Good Place é unha serie interesante porque trata sobre o máis alá, vale?
Entonces, vou vos compartir algunha imaxe. Notes, as almas chegan ao máis alá e son recibidas en The Good Place, que se supón que é como o ceo, non? Pero, atención, spoiler, vale, spoiler, non é o ceo, senón que é o purgatorio. Resulta que ali, bueno, é como un purgatorio ou primeiro estadio infernal, porque están intentando non renovar os métodos de tortura. Entón, como están intentando renovar os métodos de tortura, a un dos enxeñeiros infernais ocorreuselle que iban crear un ceo, un The Good Place, un bon lugar, que de verdade é fantástico, é como unha pequena cidade, todo super cookie, con flores, rúas, e todo funciona ben, todo é ordenado, bueno, é un pouco creepy, en realidade, tanta cousa ordenada na que todo saia ben, un pouco como raro. Pero bueno, están no ceo, non? Todo ten que sair ben. Entón, resulta que emparella as persoas. Entón, cada un é o castigo do outro, non? Entón, realmente é como a vida na Terra. Non lle queda moi ben ao señor, ten bastantes defectos o seu proxecto. Entonces, hai moito que vin The Good Place. Debe haber un ano e pico ou así. Non vin todas as tempadas, só vin a primeira e a segunda. Creo que quedei na terceira a medias. As mellores son a primeira e a segunda. Se queredes ver, primeira e segunda seguro. Creo que igual sí que falei algunha vez. Entonces, hai un dos protagonistas era profesor de filosofía e intenta ensinarlle filosofía a outra a protagonista principal, realmente. E nun momento falan dun libro que é Death, Morte, de Todd May. Entonces, claro, aí vou eu, digo, teño que lerme algún dos libros de The Good Place. De feito, seguro que hai unha lista de libros. Porque como ordenar e decidir que lecturas facer? Pois calquer método é bon. Se estás a ver unha boa serie que che está a gustar ou que che parece interesante e están a mencionar libros, pois podes facerte unha lista dos libros da serie e lelos, vale? Non digo que sexa o método máis ortodoxo, pero nós aquí non estamos na universidade, nin estamos na academia, podemos levar o noso diario de lecturas como nos dé a gana. Entonces, dentro do caos normal de como se escollen as lecturas, unha maneira de ordenalas pode ser esta, decir, vamos facer a lista de libros que salen en The Good Place e vamos ir lendo así, con calma. Entonces, The Good Place, reading list. Por que leo as cousas en inglés e eu non sei pronunciar inglés? Bueno, entonces, no número 1, what we owe to each other, o que nos debemos a cada un, de Scanlon. Death, de Todd May. No Exit, sen salida, de Jean-Paul Sartre, porque, por suposto, teñen que estar os existencialistas. Que habería que falar tamén do termo existencialismo e cando se inventou, porque eu non estou de todo de acordo co termo existencialista, porque que pensan na existencia, pero todos os filósofos pensan na existencia. Eu non teño claro o do existencialismo, a mí que me explica ben. Ademos, por suposto, outro libro a mencionar, que non é un libro, senón unha parte dun libro, é a Bhagavad Gita. Bhagavad Gita, un deses textos hiper mega prostituídos en Occidente, que ten unhas ensinanzas moi positivas, pero tamén a execución desas ensinanzas pode levar a resultados un pouco negativos, non? Estou a acordar de que Oppenheimer, non? Citou a Bhagavad Gita falando de que non era un deber inevitable crear a bomba atómica ou algo así, non sei como citou, pero citou, non? Hai moitos outros autores que citan tamén a Bhagavad Gita.
justificando certas accións. É un problema da lectura e aplicación das ensinanzas da Bhagavad Gita, e outro problema que poucas veces se fala, é un problema que acucia a outras religións, non só a certas ensinanzas do hinduismo e do budismo, é o feito de que se todo está escrito, esta vida transitoria, a que importa é a do outro lado, que máis ten matar, non? O valor da vida na Terra é moi pouco, entón, se o importante é a do outro lado. Entón, é para pensalo, é para pensalo. A República de Platón, obviamente, porque empezan polos gregos no curso de filosofía. Groundwork of the Metaphysics of Moral, Metafísica da Moral, de Immanuel Kant. Tratado da Natureza Humana, de David Hume. Tao Te Ching, por suposto. Ninguén entende o Tao Te Ching, pero todo o mundo te recomenda, tens que lelo, pero se non entendiches nada, chegas ao final do Tao Te Ching e non entendiches nada do que é o Tao, esa é a idea. Que me estás contando? Deixade de citar outro libro prostituído, porque serve para todo. Serve para todo o mundo se justifica aí, todo o mundo... Non, é como o Big Water. Cando se puxo de moda o do Big Water por culpa do puñetero anuncio do Big Water, my friend, e ninguén entendeu que carallo era iso do Big Water. Big Water, adáptate. Toma a forma do recipiente. Iso quere decir o Big Water. Pero eu vexo por aí a xente tirando do Big Water e non entendistedes, e non é tan fácil o do Big Water, que ás veces igual non che apetece, igual queres ser tetera, digo, igual queres ser taza, e che toca ser tetera, e che apetece máis ser taza nese momento, sabes? Entón, Big Water sí, pero que facemos? Es que... todo moi complexo isto. Bueno, seguimos. Son 80 libros. Disciplina e castigo de Michel Foucault, un libro que sempre me deu moita pereza ler, pero debería ler. Utilitarismo de John Stuart Mill, por suposto. Metafísica da moral de Immanuel Kant, este está repetido. O mito de Sísifo e outros ensaios de Albert Camus. Medo e Fear and Trembling. Medo e o de Kierkegaard, Miedo y temblor. Medo e temblor de Kierkegaard. Por suposto, teño que seguir lendo a Kierkegaard. Así que O Rebelde, outro de Albert Camus, máis de Kierkegaard, vou saltar un pouco, despois libros, estes libros que eu odio moitísimo, pero non odio, entendo que teñen que existir, estes libros que explican a filosofía de autores. Pois, o esencial de Foucault, o esencial de Kierkegaard, mira, ide aos autores directamente a pelexade con eles. A miña recomendación. Non pasa nada, podes te enfrentar a un texto e non entender nin papa. Ibn Arabi, eu teño aí o libro de Ibn Arabi, moi bonito, Los engardes de la sabiduría, un libro precioso, léelo, disfrútalo e dices, que cosa má bonita Ibn Arabi, pero realmente non estou entendendo nada Ibn Arabi. Por qué? Pois porque é un señor que escribía en árabe, que fala de etimoloxías de árabe, de non sei que, non sei cuánto, tú, para empezar, xa non estás lendo en árabe como para entendelo, non? Entón, faz esforzo, pero é que despois fai así, como unhas cábalas, unhas cousas cuánticas que dices, pero Ibn Arabi, vas me petar a cabeza. Aí está, non pasa nada se non entendes todo, non pasa nada por recoñecelo, non pasa nada por recoñecer que, mira, atáscasteme. Gústame moitísimo o que estás a decir, pero atáscasteme. Non pasa nada. O de Maimónides, que o teño aí tamén, que é un pouco así estilo, ten un pouco rollo Engarces da sabiduría. Some tamén cosa, pois non pasa nada.
é que temos a mentalidade de que o intelixente é quen lee algo a primeira, o entendeu e o captou e non sei que, pero non é verdade. Moitas veces vas a enfrentar a cousas que non entendes, tens de dedicar un tempo, tens que descifralo, facelo teu e dicir, vale, agora pillei, non. E ese é o traballo do filósofo. O traballo do filósofo non é coller un libro e dicir, lelo, e dicir, boa, sí, canta razón tiña este señor, e despois dedicarte a repetir o que dixo ese señor. Ese non é traballo de filósofo. O traballo de filósofo é enfrentarte ao deserto descoñecido do pensamento dunha persoa pretendendo entendelo e abarcalo, sabendo que iso é imposible. Porque o que esa persoa pensaba intentou poñelo con exactitude por escrito, pero no proceso de pensar a escribir xa hai unha perda de información. Pois imagínate ti que despois vas ir ler o que pensaba esa persoa. Claro, é que despois estamos aí facéndonos uns castelos, unhas peripecias mentais, unhas cousas que non. Baixádelle unha revolución, baixádelle unha revolución. Non sei se estades dicindo algo polo chat. Non, estamos aburrindo pues, bueno, algo había que falar. Hoxe vemos por libros. No camiño da linguaxe, Martin Heidegger, por suposto, non pode faltar Heidegger, Jonathan Dempsey, tamén Peter Singer, Razóns e persoas de Derek Parfit, de Nicomachean Ethics, a ética para Nicómaco, de Aristóteles, Paraíso perdido, de John Milton, Crítica da razón pura, Así falou Zaratustra, The Sickness into Death, tamén de Kierkegaard. A estes deulles moito por Kierkegaard, son moi existencialistas. Bueno, non vos vou ler todo, sabes? Buscades aí libros de mencionados en The Good Place, xa está. Xa vedes o concepto. Entonces, aquí vamos a unha nova reflexión, xa que empecé a falar de Good Place, aquí tamén sabedes que eu tiro así cousas nas que me gustaría profundizar e despois nunca profundizo, pero deixas aí tiradas ao aire, moi efectivo para que alguén me rouba a idea, escriba libros e faga filósofo famoso, cousa que xa me está empezando a pasar. De que alguén me escoite dir algo, me rouba a idea, despois se fai famoso el. Pasó y pasará. Bueno, o caso é que Good Place ten este concepto de inferno celestial, non? E eu quería falarvos do concepto ceo infernal. Por qué? Porque me estiven eu a ver aí Supernatural. Perdón sobre todo a Moura Bella, perdón, porque eu non quería torturarte máis, xa te aburrín nas redes con iso, pero como é tan longa deume para pensar e analizar este concepto de ceo infernal que eu xa viña arrastrando, xa viña pensando niso a través de outras series que vin como O Anxo Rebelde e outras series que presentan películas que presentan este ceo que parece un pouco que dá cringe, dá grima, non quererías vivir aí, dices, non parece un sitio agradable, porque é todo tan ordenado, é burocrático, é frío, é minimalista, é limpo, que non sei por que iso é o concepto de ceo. E é interesante, pareceme interesante analizalo, porque moitas veces parámonos a facer o análise psicosocial dos monstros, de que representa o vampiro e o lobo e non sei que, e o anxo, bueno, é un mensaxeiro divino e xa está, e o ceo pouco máis dá, non? Interesante como que é o inferno, os castigos que se inflixen, onde parece que hai máis imaginación. O ceo é algo
no que non pensamos tanto porque non nos dá tanto canguelo, pero cando te paras a pensar un pouco de canguelo dá, e as representacións contemporáneas que se fan del tamén dan algo de canguelo. Porque, a ver, na antigüidade o paraíso era un paraíso vexetal, era como, digámoslo así, aínda que collede isto con pinzas, esta idea de unión coa natureza e vida armónica na natureza, un lugar onde non hai morte e onde se vive en estado, digamos que inocente e salvaxe como o resto de bestas, nun lugar onde nunca falta a comida, nunca se pasa frío, nunca se pasa calor, non? É o paraíso. Esta idea de xardín. Hai outros tipos de paraísos segundo as culturas, non vamos entrar na unión búdica e o nirvana e todo eso, pero digamos que é comprensible que o lugar de descanso donde as almas son premiadas sexa un verxel onde nunca se pase fame, non existe enfermidade e non pasen malas cousas. O problema do ceo infernal, que eu digo ceo infernal contemporáneo, é que se representa como un edificio de oficinas donde todo o mundo ocupa o seu papel, todo está milimétricamente cronometrado e non hai puto libre albedrío. O sea, ti tens que facer iso e xa está. E se saes da engranaxe, todo se vai á merda. Iso dá moita grima. Non vos dá grima? A mí parece un sitio, ademais, super frío, sempre os poñen neses tons blancos, limpio, arquitectura da Bauhaus, todos os diseñadores do ceo contemporáneo, todos leron a Adolf Loos, Ornamento y delito. Terrible. Me parece terrible. Entón, hai unha peculiaridade en Supernatural que fai que o ceo sexa aínda máis terrible. E é porque a idea reconfortante do paraíso cristián é que, ademais, allí se vivirá en gozo e armonía plena co resto de persoas da túa comunidade que tamén viven en gozo e armonía plena. Dicir, ti viaxas, vas até ao máis alá e vas te encontrar cos teus seres queridos, non? Esa é a idea reconfortante de ceo, é esa. É unha idea que traemos, que importamos de Exipto. O paraíso exipcio tamén era así. O verxel, o Nilo, tal, onde non se pasa fame, nin nada, están os nosos seres queridos. Vale, pois en Supernatural, o ceo é un ceo personalizado para cada persoa, que consiste no seu lugar favorito do mundo ou onde mellor se encontraría. Pero é un ceo individual. E a mí pareceme moi triste, porque nese ceo individual sí que se encontran con as persoas que quixeron en vida, cos seus achegados, pero non son os seus achegados, porque os seus achegados están nos seus ceos individuales. Mais ben é que ese ceo é como unha Matrix que recrea un mundo para eles e recrea tamén esas persoas, para que esas almas se sintan tranquilas, e cómodas, e alegres, tal. A mí pareceme moi creepy e moi triste e non entendo por que non hai ninguén o sea, non vin, a ver, non me puxen a buscar, que se busco seguro que encontro, porque seguro que hai algún estudiante de humanidades de Harvard ou da Universidade de Pensilvania do Sur que algún traballo sobre isto fixo. Pero pouco, creo que así en xeral, no mainstream, pouco se fala do creepy que é o ceo. Non sei exactamente se é feito así exactamente polo guión dos guionistas de desmitificar o ceo, que interesa realmente non facelo atractivo,
porque queren facer atractivo a outra parte, non? A pecaminosa e a tal. Non sei cal é a resposta a iso. Este concepto de ceo infernal debería ser explorado e xa non tan explotado, xa está un pouco aburrida, pero é verdad que é moi creepy. Como pasamos do verxel paradisíaco onde se vive reconfortados en armonía, digamos, mira, armonía universal, a ese lugar frío, morto, parece máis o Hades. Pero claro, ti lees as descripcións do Hades e iso parece máis o paraíso, cos campos das fódelos de Perséfone e os montes de cipreses e non sei que, non sei cuánto. Sei que os gregos tivéronse que inventar as relixións mistéricas, porque aquel outro mundo non os tiña moi convencidos, en plan de, mira, que isto de converterme nunha sombra vagar polo campo das fódelos non me convence a min moito, como quero dicir, dá igual o que faga, o sea, dá igual se son bon ou se son malo en vida, dá igual se me porto como un fillo de puta, que todos vamos a acabar sendo unhas putas sombras vagando tristes polo Hades, entonces de que coño sirve estar aquí cumplindo coas leis da cidade? É que este rollo moral alguén se tivo que plantear iso. Quen? Non o sei, porque esta señora moito ler filósofos, pero tampouco tanto, entón, non vos teño a resposta filosófica a iso, pero vos seguro que me podedes poñer en comentarios. Entón, é que claro, é unha pregunta, quer dicir, de que me serve a min? Se total, do outro mundo, vou ser unha sombra en pena, triste, sedenta e famenta, como todos os demais, está o máis fillo de puta dos fillos de puta, porque aquí o único que leva castigos é quen se mete aí un pouco con Zeus, en plan, sí, foi Tántalo e todos estes, pero o resto do común dos mortais ten que liar moi gorda para que che fagan un castigo así, tal, non? Vagas por aí. Pois vaya merda, non? Entón, e así xurdiron, amigos, as relixións mistéricas, prometendo paraísos especiais para aqueles que seguiran a religión órfica ou foran iniciados nos misterios da Gran Nai, ou unha cousa así, a versión rápida de como xurden os cultos mistéricos é esa. E pareceme, mira, non fai falta que ninguén a revise, non fai falta que me traigades outras teorías, non pareceme máis que correcta, en plan, vin isto, plantéxame moitas dudas morais, o sea que se mata o meu veciño dá igual, e se dono todos os meus cartos a un templo de Asclepio tamén dá igual, non? Pois a tomar por saco. Que aí como non iba a é o raro que non reinara a anarquía. Que estou exagerando un pouco, si. Obvio, que despois se colledesme isto literal. Entón, que calados estades no chat? Paréceme moi mal. Non facedes preguntas, non mandades noticias, non dicides nada. Eu creo que xa non teño máis de que rajar. Xa vos falei de Good Place e do meu concepto de ceo infernal. E si, deberíamos revisar como estamos a escribir o ceo. Pero unha cousa moi interesante do purgatorio, que parece que hai consenso entre creadores de que o purgatorio é unha sala de espera. É unha sala de espera e ti xa hai con estar esperando e cultivando a paciencia, xa purga os pecados. Pero o ceo por que ten que ser unha cousa burocrática horrible? Non me gustan esas ceos. Por outro lado, se a sociedade é tan urbana, pois claro, ti a un pijo de Nova York non lle podes decir que vai pasar a eternidade correndo por entre prados cheos de arañas, non, vivindo en comunidade coas arañas. Supoño que iso non lle parece paradisíaco. É que claro, o ceo non
non serve. Entonces, claro, aí é cando os de Supernatural dixeron, pois mira, un ceo para cada un, pero tampouco lles quedou ben a historia, non me parece ben. Vou pola tempada 12, hai 15 tempadas, eu quero imaxinar que en algún momento se plantean este rollo co ceo. Houbo xa magos, non sei se ao final pasa, non me desveledes nada. Agora xa vou máis lenta vendo os capítulos, non avanzo tanto, pero sí que é algo a plantearse. E bueno, xente, que máis? De que máis podemos falar? Tiña outro tema por aí que iba eu enfiar e non sei exactamente como enfialo. Bueno, por suposto iba a mencionar Viaxe ao Oeste, porque tremendo tocho de libro, tremendo tocho de libro, e claro, o ceo, iso tamén é moi curioso. Non é moi curioso, o sea, o ceo no budismo, taoísmo de Viaxe ao Oeste, en todos os contos da, bueno, é que non me conozo as eras chinesas, vale, pero nos contos asiáticos donde aparecen espíritos celestiais, que ademais hai este concepto de que todos os espíritos, incluso os máis innobles, practicando, poden chegar a ser espíritos celestiais. No mundo celestial, o ceo tamén é un mundo super burocrático, pero o inferno tamén. Entonces, faime moita gracia porque o ceo, o inferno é un lugar burocratizado e igual de ordenado que o ceo. Hai unha orde cósmica, supoño que a lectura así psicosocial ou psíquica ou como lle queirades chamar, eu paso dos conceptos estes, é que as xerarquías, o sea, unha maneira de lexitimar o poder ou de xustificar que o poder se presente así na Terra porque é un reflexo ou unha continuación da orde cósmica, non? Entonces, a burocracia imperial chinesa ten a súa réplica no ceo ou o ceo, máis ben, ten a súa réplica de orde cósmico na burocracia e na emanación de poder do emperador. Entonces, é interesante o que me fai plantexarme de novo que coño representa o ceo minimalista, branco, burocrático, oficinista contemporáneo da tradición moderna, da cultura moderna. Claro, é que de feito, a ver, como é o ceo, é que tampouco se sabe moito máis do ceo, non? Porque todos os chistes da tradición oral, todos os contos son chegaba o fulanito, estaba San Pedro na porta. E nunca nos contan que hai detrás da porta. O ceo é nubes, unha porta e San Pedro. Dali para diante, que hai? O inferno coñecémolo ben, pero o ceo, porque vale, hai unha parte da Divina Comedia na que Dante, obviamente, describe o ceo. E as esferas, e os coros anxélicos, todo isto. Pero polo que sexa, iso non quedou tanto como na mentalidade, sabes? Tendemos máis ao escuro, quedámonos máis coa parte dolorosa, co drama. Somos, os seres humanos somos animais dramáticos. Necesitamos drama, castigo e perdición. Bueno, levamos 55 minutos de directo. Espero que se escoitara ben. Non era moi necesario que se vira ben, pero polo menos que se escoite.
Espero que o pasarades ben e vémonos mañá ás 10 da noite, en punto, máis ou menos. E sabedes que, bueno, sabedes non, dígolo eu agora, podedes propoñerme temas que non sexan moi complicados, ou podedes mandarme noticias, ou o que queirades, vale? Eu prometo de verdade que vou ter un tema para cada día da semana, pero tamén conto coa vosa colaboración, que sei que estades bueno, que tedes desexos de contribuir na creación de contido en galego e na creación de contido nesta canle, e como non propoñades nada, penso torturarvos un día falándovos de Vato. Ou non, porque Vato xa falei unha vez. Debería falar. Busco a outro pintor con que torturarvos, non vos preocupedes. En fin, moitas gracias por estar, moitas gracias por vir. Este vídeo vai a subirse a YouTube, así que podedes verlo en diferido ali. E como foi algo así de última hora, non subín non subín non subín a música de saída, así que vou vos deixar coa música de Xoves as Bravas, de finales de directo. Mañá intento arreglar isto.